Nove usuarios da UAZ de Ribeira participarán nun campo de traballo de carpintería e restauración na illa de Sálvora. O campo de traballo vai se desenrolar do 28 ao 1 de setembro e durante estes días os usuarios da UAZ do taller de carpintería utilizarán o aprendido para restaurar unha adorna que está no Museo da Illa. Este campo de traballo ten como finalidade facilitar a integración dos participantes e axudarles a adquirir unha dinámica diaria de traballo coa que se sintan orgullosos. Concello Parque Nacional aportan nesta labor dirección técnica, información e formación, alosamento, manutención e transportes, seguros de accidente, enfermidade e responsabilidade civil, así como materiais para as actividades e identificación dos voluntarios. O Servicio de Drogopendencias do Concello de Ribeira, a través da Unidade de Día, en colaboración co Parque Nacional Marítimo Terrestre das Illas Atlánticas de Galicia, propón unha creación dun campo de traballo no cal nove usuarios de, da unidade de drogodependencias do Concello pois vai a facer eh, unha restauración nunha adorna eh, que alí está no, en esas sillas. Eh, decir que, bueno, a finalidade, digamos, deste campo de traballo pois é sensibilizar eh, a estes usuarios eh, de facer eses traballos, digamos, para a comunidade que neste caso, pois eles eh son eh personas eh que están dispostas a poñer o seu traballo e eh coller unha dinámica eh de traballo eh bueno, eh das cales eu creo que eles se sinten orgullosos de de facer estas. Duas persoas encargaránse na dirección deste campo de traballo. O director do módulo de carpintería explicou que o máis importante da iniciativa é a convivencia. Ademais de restaurar o importante para min que aprendan os chavales a facer todo é convivencia que vamos a ter ali unha convivencia que seremos nove personas que donde conviviremos todos onde en que a comida é verdad que non a levan nos vamos a preparala nos sirviremos entre todos os desayunos que este, máis de restaurar, sea convivir. Eh? e o que se trata con e integración. Vamos que sean máis íntegros. No transcurso da presentación desta iniciativa deuse conta de outros traballos de restauración levados a cabo este ano polos usuarios de carpintería, como é a restauración dos bancos dos paseos de Coroso e Castiñeiras e a restauración da Dorna Jalerna pertencente á Confraría da Dorna. Así mesmo están a traballar na posta a punto da coñecida como Dorna de Batiño, que enbelece o Paseo do Touro. Na unidade de drogodependencias de Ribeira prestase servizo a uns 650 pacientes o ano. Ademais, do taller de carpintería desenvolven outras accións como obradoiros de sardinería, pintura, música, cursos de alfabetización ou preparación da ESO. Ademais desta estancia en Sálvora, nos últimos meses parte dos usuarios puideron participar noutras saídas didáticas e culturais a lugares como Ézaro, o Castro da Cidade, o Castro de Baroña, Catoira ou Sanfins.